Buenos días. Vamos a comenzar, digamos, la recta final de este curso monográfico con lo que resta de mañana y comenzaremos con la primera intervención de esta mañana, que como podéis ver en el programa la impartirá José Antonio Sarmiento Méndez, que en este momento es licenciado en Derecho y que en este momento ejerce de letrado mayor del Parlamento de Galicia. Es también profesor de Derecho Administrativo en la Universidad de Santiago, secretario de la Junta Electoral de la Comunidad Autónoma de Galicia y digo porque la conferencia fue recientemente secretario general de la Conferencia de Asambleas Legislativas de las Regiones de Europa en el 2014. Digo que se celebró recientemente. Tiene publicadas varias monografías relativas al derecho parlamentario de Galicia, al Estatuto de Galicia, y ejerció labores profesionales en el ámbito que tiene que ver precisamente con la elaboración de más de 50 leyes. Sin más, vamos a empezar. Bien, buenos días a todos, bons días. Ante todo, agradecer a organización do curso que me teñan invitado a participar neste tema tan de actualidade e de tanta relevancia para todos, e agradecer, como non, a presentación que se me ten feito. O enfoque que quero dar á miña intervención de hoxe ten que ver con algo que históricamente podería parecer redundante. Falar históricamente de transparencia e parlamentos casi parecía unha redundancia, posto que, a diferencia da tradición do Poder Executivo, que sempre estuvo rodeado por un certo secretismo, o Parlamento históricamente quixo investirse dunha comunicabilidade cos cidadáns, dunha publicidade aos seus debates, a súa actividade, e, polo tanto, como digo, parecería incidir en algo que é consustancial aos legislativos. Nembargantes, si nos situamos en 2014, no pleno século XXI, vemos que isto ten dado un xiro copernicano. Por que? Porque o alcance que se lle dá hoxe en día a transparencia, o acceso á información e o bo goberno vai moito máis alá, como teremos ocasión de comprobar, do enfoque tradicional da publicidade parlamentaria. Para tratar esta cuestión vou abordar estes aspectos que están aquí neste índice. Imos aproximar primeiro un pouco a posición constitucional dos parlamentos e o enfoque que dende a propia Constitución se fai do aspecto da publicidade parlamentaria. Imos descender á práctica desas previsións constitucionais comentando algunhas regulacións que os estatutos parlamentarios internos conteñen e tamén o que ten dito respecto ao Tribunal Constitucional, e despois entraremos xa máis no miolo desta novidade que supón a Lei 19/2013, vendo que aspectos son de aplicación ás institucións parlamentarias e cales teñen certas matizacións de aplicación, certas necesarias adaptacións ás cámaras parlamentarias. Por último, porque entendo que está fondamente relacionado con esta cuestión, faremos algunhas reflexións acerca da participación política e a transparencia en sede parlamentaria, porque, como teremos ocasión de comentar, son dúas facianas correspondentes que están íntimamente vinculadas entre sí. Pois ben, para comenzar, temos que situar algo que seguramente moitos de vostedes xa coñecen. Os parlamentos se configuran nas democracias occidentais, España singularmente dende a recuperación do réxime democrático de 1978, como unos foros de debate. O Tribunal Constitucional Español ten suliñado dende un principio que, da súa jurisprudencia, que nos aspectos parlamentarios, no funcionamento das cámaras, prima o seu carácter de foro público de debate respecto do procedimento. Os aspectos procedimentais teñen importancia, como en todas as ramas do dereito, pero aquelas cuestións nas que
as normas internas das cámaras podan ser interpretadas en favor da contraposición de ideas, en favor do debate, deben ser asumidas neste sentido. O Tribunal chega a afirmar claramente que prima a existencia do debate público, do debate transparente hacia os cidadáns, sobre as limitacións do procedimento. E este principio, lonxe de ser un principio teórico, se aplica a aspectos de tanta importancia práctica como a propia calificación e admisión a trámite das iniciativas parlamentarias. En sede parlamentaria, un primeiro enfoque da información e do acceso á información debe partir de como acceden á información os propios parlamentarios, de como se produce a comprensión do acceso á información que no exercicio do seu rol constitucional teñen os representantes políticos en virtude do artigo 23 da Constitución respecto da información que ten a obriga de suministrarlles o Executivo, o Goberno e a Administración. Sobre esta cuestión, como digo, prevista constitucionalmente no apartado segundo do artigo 23, existe abondosa xurisprudencia constitucional. En un primeiro lugar, hai que saber que a violación deste dereito de acceso á información por parte dos diputados pode producirse, segundo apunta o Tribunal Constitucional, tanto por unha indebida actuación do Goberno e da Administración que se negan a remitir a información ou o fan de forma incorrecta, como, sobre todo, si ese impedimento no acceso á información dos deputados se fai polos órganos rectores das cámaras, pola Presidencia ou pola Mesa das Cámaras. En ambos casos, o Tribunal Constitucional ten entendido que cabe esgrimir o contido esencial do dereito do artigo 23.2 de participación nos cargos públicos e, polo tanto, outorga, nas condicións que vimos a analizar, o amparo aos recurrentes que queren acceder a esa información en poder do Executivo. Un breve resume introductorio para decir que alcance ten dado o noso máximo intérprete da Constitución a este dereito de acceso á información por parte dos deputados. Nestas sucesivas sentencias que recollo na presentación se matiza que o dereito de acceso é un dereito instrumental para o desenvolvemento das restantes funcións dos representantes políticos, o exercicio pleno da participación na función legislativa e no exercicio do control político do Goberno fundamentalmente, que non é asimilable ao dereito de petición previsto no artigo 29 da Constitución, que unha denegación ou satisfacción incompleta por parte do Goberno non supón necesariamente unha violación do artigo 23.2, isto é un principio que veu a ser matizado por sucesivas sentencias delimitando cal é o alcance do dereito do deputado. En términos xerais se entende que é un jus ut procedatur, é dicir, un dereito a solicitar a información, non un dereito a obter xusto o que o deputado solicita. Unha sentencia do 89 en relación con unha solicitud de información no Parlamento de Cataluña entende que o dereito de acceso a información do deputado inclúe tamén o dereito de auxiliarse de asesores en dependencias da Administración Pública e algo que casi non tiña que dicir o Tribunal Constitucional porque ven dito directamente polo artigo 9 da Constitución, a denegación de información non pode ser arbitraria. En todo caso, sabemos que o artigo 9.3 impide, proíbe, consagra a interdicción de arbitrariedade dos poderes públicos. O Parlamento, o poder público, non pode denegarse arbitrariamente sin motivar unha información que estea en poder da Administración Pública. Ben, a miña exposición de hoxe non se vai a centrar exclusivamente no Parlamento de Galicia porque entendo que sería un enfoque limitativo da cuestión. Por iso me interesa facer algo tamén que seguramente moitos dos presentes xa coñecen, un repaso da posición constitucional que en España teñen Cortes Xerais e Parlamentos Autonómicos, posto que os efectos que nos interesa nesta exposición, os efectos de transparencia, bo goberno e acceso a información, a posición de ambos poderes legislativos, Cortes Xerais e Parlamentos Autonómicos, é realmente moi semellante. Sabemos que as Cortes Xerais son o poder órgano do Estado
que materializa o mandato da monarquía parlamentaria contido no artigo 1.3 da Constitución, que o artigo 66 recolle as funcións tradicionais que lle son atribuídas a calquer parlamento occidental, e os parlamentos autonómicos, a pesar desa natureza dispositiva que tivo o proceso autonómico en España, están tamén contemplados no artigo 152, si ben boa parte das súas funcións e rol institucional aparecen completados nos estatutos de autonomía, e ademais desas posicións e funcións que teñen moi semellantes ás das Cortes Xerais, na propia Constitución, en varios destes artigos que recollo aquí, se contempla a participación destes legislativos autonómicos en determinadas funcións do Estado, funcións para nada subsidiarias, como son a determinación da composición do Senado, a formación das leis, a potestade legislativa que ten atribuído as Cortes Xerais, o control de constitucionalidade, porque se legitima aos parlamentos autonómicos para recurrir as leis ante o Tribunal Constitucional, e a propia reforma constitucional. Pois ben, chegado este momento hai que suscitar unha diferenciación clara, e é a que se refire a información parlamentaria en dos planos diferenciados. Unha cousa é a información parlamentaria que ten que ver co exercicio das funcións constitucionais e estatutarias dos parlamentos, que está recollida a súa publicidade no artigo 80 da Constitución, e outra cousa é a información parlamentaria referida á administración parlamentaria. Obviamente, trátase esta última dunha información dun carácter moito máis limitado, moito menos interesante, posto que ten que ver cunha administración moi pequena, como temos ocasión de comentar, con unha xestión de fondos moi limitada, e, polo tanto, que se fai prácticamente irrelevante no conxunto da transparencia informativa dos restantes poderes públicos do Estado. A partir de aí temos que entender que a información e a transparencia en parlamentos é unha exixencia, como ten apuntado o Tribunal Constitucional na súa sentencia 136 de 1989, do seu carácter representativo. Por que teñen que ser públicas as sesións? Por que ten que transparentar a súa actividade o Parlamento? Porque é necesario, di o Tribunal Constitucional, que exista un control político por parte dos electores da actividade pública que levan a cabo as cámaras. E esta publicidade se plasma en dous planos ben diferenciados. A publicidade das sesións, sabemos que as sesións dos plenos e das comisións parlamentarias son públicas, todos podemos acceder aos debates parlamentarios, ao seu coñecemento, que se plasma, como digo, na publicidade de deliberacións e na publicidade dos acordos que o Parlamento poida adoptar. Neste sentido, o Tribunal Constitucional ten descendido tanto ata o punto de precisar que a grabación e reproducción de intervencións parlamentarias é un expediente correcto, un expediente lexítimo, e non pode ser descoñecido, a pesar de que algún deputado, como o caso que di lugar a estes razonamientos, recurrir ante o Tribunal Constitucional dicindo que se violentaba o seu dereito á intimidade porque se lle estaba grabando en sede parlamentaria con motivo das sesións parlamentarias. Como digo, o Tribunal di que esta grabación das sesións para a súa publicidade posterior non supón ningún tipo de intromisión na esfera privada no ámbito protegido pola Lei Orgánica de Protección do Honor e Intimidade Persoal, e incluso matiza que esta ausencia de invasión na intimidade non se produciría incluso aunque se sexan grabacións fora dos turnos regulamentariamente atribuídos aos deputados para participar no debate. É dicir, o Tribunal debilita tremendamente o dereito á intimidade dos parlamentarios cando se atopan na sede da Cámara, e, polo tanto, entende que calquera expresión que poidan decir ali pode acabar sendo gravada polos servicios da Cámara e pode ser usada incluso para o exercicio das facultades disciplinarias que ten atribuídas a presidencia das cámaras. A publicidade das sesións parlamentarias ten unha regulación bastante semellante en todos os regulamentos parlamentarios de España. Se parte dun principio xeral,
principio, como que decía na introdución, que transparenta todo o que ten que ver cos debates dos legislativos, pero se establecen unha serie de excepcións, tradicionalmente, xa digo, veñen nos regulamentos parlamentarios dende hai moitos anos, que teñen que ver con aqueles debates que afecten ao decoro da Cámara ou dos seus membros, aqueles que teñen que ver ca suspensión do deputado, asuntos da Comisión de Estatutos dos Deputados e aqueles asuntos que se acorde no pleno por maioría absoluta. Bueno, eu levo no Parlamento de Galicia traballando de 1989 e podo contar cos dedos desta man os supostos nos que se teñen declarado secretas por acordo dos órganos parlamentarios as sesións. O principio inmensamente mayoritario é que non existan este tipo de sesións secretas, agás, por exemplo, as sesións das comisións do Estatuto do Deputado, que por a propia natureza nese aspecto, as sesións preparatorias, non os acordos, teñen carácter secreto. Que ocorre no caso das comisións parlamentarias? As comisións parlamentarias normalmente non son públicas no sentido de que, a diferencia no pleno, non ten acceso ao público ás mesmas. Agora ben, o seu contido é público. Se pode ver por internet estas sesións, se pode acceder aos diarios de sesións nos parlamentos nos que existe diario de sesións de comisión, e, como digo, incluso en algúns sitios, en algúns parlamentos, existe un canal de televisión parlamentario que retransmite sin ningún tipo de problema estas sesións das comisións parlamentarias. Respecto das comisións secretas, facer un pequeno apunte, decir que en España existen comisións secretas por dúas motivacións diferentes. Existen algunhas comisións que son secretas pola súa natureza, por exemplo, cando se debate un problema de incompatibilidade dun deputado e o debate se fai no plano técnico, é dicir, con informe dos servicios xurídicos se fai a porta pechada. No Congreso dos Deputados que existe hai unha comisión de control de gastos reservados que pola súa propia natureza tamén ten carácter secreto, e está previsto tamén que certos traballos das comisións de investigación poidan ser declarados secretos. Como digo, nas comisións tamén é posible, igual que no pleno, que a propia comisión acorde a súa celebración secreta por maioría absoluta, inda que é totalmente excepcional este acordo. Que pasa cos restantes órganos da Cámara? Bueno, as ponencias parlamentarias está previsto nos regulamentos que sesen secretas cando se celebran con motivo de comisións de investigación, e non son secretas, pero sí a porta pechada, as ponencias que desenvolven os traballos instructores, preparatorios, elaboradores do informe da ponencia nos trámites legislativos. Os seus informes son públicos, son moi detallados, os redactan os letrados que asisten aos informes de ponencia desde o punto de vista técnico, pero as propias sesións das ponencias son a porta pechada. A doutrina dice que isto é unha boa medida, tradicionalmente decía isto, vamos a ver que di agora a partir da lei de transparencia, pero tradicionalmente se apuntaba isto porque a ponencia é un lugar natural para a transacción política, para a negociación, que non cabe duda que en ocasións se fai con maior axilidade a porta pechada que non cas cámaras de televisión presentes. Respecto da Diputación Permanente, existen distintos reximes, existen parlamentos nos que se asimila as súas reunións ás do pleno da Cámara e, polo tanto, se permite o acceso do público. O Parlamento de Galicia, eu penso que por motivos fundamentalmente de infraestructura, que se fai en salas de comisión, se mexa máis a unha reunión dunha comisión parlamentaria, pois son públicas porque se retransmiten por internet e acceden os medios de comunicación debidamente acreditados, mais non accede o público a estas sesións. E un aspecto que ven de ser novedoso, que ata agora non se suscitaba dunha forma tan xeral, é o de alcance público das reunións e dos acordos dos órganos de goberno das cámaras. Os órganos de goberno das cámaras non son de acceso público, non está o cidadán presente, non pode acceder, son a porta pechada, e en xeral non se retransmiten tampouco de forma telemática a través das webs ou polos canales parlamentarios.
En xeral, os acordos das mesas dos parlamentos se publican nos boletíns oficiais das cámaras. Nese sentido, existe publicidade e transparencia dos seus acordos. O que non se adoita publicar en todos son as actas. As actas, bueno, a veces teñen un carácter máis instrumental, porque o que explican ou que detallan é a parte interna dos acordos que se executan e se publican nos boletíns oficiais. Respecto da Xunta de Portavoces, cabe dicir algo parecido. Tamén a maior parte dos seus acordos se publican e o que sí, tamén na meirande parte dos parlamentos españois, adoita haber unha publicidade indirecta cando, ao remate da Xunta de Portavoces, sucesivamente comparecen ante a prensa os portavoces que participaron nese órgano para explicar o contido dos debates e dos acordos que se tomaron nestas reunións. Como se instrumenta esta publicidade formal que tradicionalmente recollen os regulamentos das cámaras nos parlamentos? Pois ben, os regulamentos falan de existencia, en primeiro lugar, das actas. Actas de pleno e das comisións parlamentarias que teñen un contido bastante típico. Se fixa nelas a relación sucinta dos asuntos tratados, as persoas que asistiron, as incidencias e os acordos adoptados. Hasta aquí nada que decir. Respecto do procedemento de sustanciación destas actas, cecais os regulamentos merecen unha revisión, posto que conteñen un enfoque un tanto tradicional, a través do cal entenden que, unha vez asinadas por presidente e secretario, quedan a disposición dos deputados e se entenden ratificadas se no plazo de 10 días non hai ningún tipo de reclamación. Dio o regulamento como apunto que quedan a disposición dos deputados, de tal maneira que a día de hoxe, ca redacción regulamentaria en España existente, non parece que poida poñerse, digamos, ipso iure as actas parlamentarias a disposición dos cidadáns, inda que en algúns parlamentos xa avanzaron nesta liña. Por exemplo, o Parlamento de Extremadura colga na súa web as actas das reunións parlamentarias. A verdade é que o interese é bastante limitado, sobre todo nas actas de pleno, porque o diario de sesións é un documento máis completo que as actas do pleno. O diario de sesións recolle, como veremos, literalmente todas as intervencións plenarias, e as actas, como vemos, recollen solamente unha relación moi sucinta do que ocurre no pleno da Cámara. Un instrumento básico da publicidade parlamentaria tradicional é o boletín oficial da Cámara, oficial do Parlamento de Galicia no noso caso. Di o regulamento parlamentario que nel se publicarán os textos legislativos, se vai moito máis alá, non só se publican os textos na súa aprobación definitiva, senón todo o íter legislativo de tramitación dos textos legislativos, dende o proxecto de lei, as emendas, pasando polos documentos de tramitación, os informes de ponencia ou ditames de comisión. Se publicarán tamén as iniciativas de control e impulso, interpelacións, preguntas, proposicións de lei, etc., as comunicacións do goberno, e se adoita conter unha cláusula residual que en Galicia temos aproveitado para superar neste aspecto a moitos outros parlamentos, publicando, por exemplo, todas as documentacións que en relación co procedemento de alerta temprana ten instaurado a Unión Europea a través da Comisión Mixta Congreso-Senado en relación ao respecto do principio de subsidiariedade da Unión Europea. Somos un dos poucos parlamentos, como digo, que publica toda esta documentación que se nos remite dende a Unión Europea para o control do principio de subsidiariedade. Por suposto, ademais, se publican todos aqueles cuestións que teñen que ver ca administración interna da Cámara, que afecta tanto a composición o estatus dos deputados e dos órganos da Cámara, como o que ten que ver ca propia organización interna administrativa do Parlamento de que se trate, no caso do Parlamento de Galicia. Sabemos, xa comentei incidentalmente de pasada, que a propia Constitución recolle o principio de publicidade no artigo 9.3, un artigo fundamental para a construción do Estado de Dereito en España,
Sabemos que este mandato constitucional supón unha serie de consecuencias para o ámbito parlamentario. A primeira das consecuencias non menor ten que ver ca publicidade das normas. O Tribunal Constitucional ten unido precisamente a propia existencia de publicación, o propio requisito de publicidade das normas como un dos requisitos esenciais dunha boa formulación do Estado de Dereito. Esta publicidade das normas supón que se publique, obviamente, no Boletín Oficial da Cámara todas as normas que teñen eficacia externa, si ben, dende fai algún tempo, o boletín da sétima legislatura, o Boletín Oficial do Parlamento de Galicia, foi tamén isto pioneiro, só se publica en sede electrónica, non se produce unha publicación en papel, algo que anos despois veu a recoller a Lei de Administración Electrónica no seu artigo 11, recoñecendo os mesmos efectos a publicación nas sedes electrónicas das institucións que nos boletíns oficiais. O Tribunal Constitucional se ten manifestado acerca do alcance do valor xurídico que ten a publicación nos boletíns oficiais das cámaras das normas que teñen eficacia erga omnes, eficacia ad extra da Cámara. En concreto, o Tribunal, con motivo dunha reforma dun regulamento parlamentario, entendeu que para a entrada en vigor a todos os efectos da reforma regulamentaria era preciso a súa publicación, trazábase naquel caso dun Parlamento autonómico, da súa publicación no Boletín Oficial da Comunidade Autónoma, que non era suficiente a publicación no Boletín Oficial do Parlamento. En este sentido, o Tribunal argumenta, entre outros motivos, que, como sabemos, os regulamentos parlamentarios poden ser obxecto de recurso de inconstitucionalidade, igual que as leis estatais e autonómicas. En este sentido, o prazo para o recurso para a interposición dese recurso de inconstitucionalidade corre a partir da súa publicación no Boletín Oficial da Comunidade Autónoma ou do Estado, de que se trate, sendo intrascendente a estes efectos a publicación no Boletín Interno das Cámaras. Pois ben, chegado a este punto, feito este resume, insisto, sucinto a forza, de como hasta 2013 estaba e sigue estando na realidade dos regulamentos parlamentarios a publicidade dos traballos das cámaras, temos que adentrarnos nos efectos, nos problemas e nas virtudes que pode ter a aplicación da Lei 19/2013 aos parlamentos. E atopamos no articulado desta lei dúas disposicións que teñen directa aplicación ás cámaras parlamentarias. En primeiro lugar, a disposición adicional octava da lei remite aos regulamentos parlamentarios a aplicación do disposto na Lei de Transparencia. Esta remisión da disposición adicional octava debe interpretarse obviamente en conxunción co previsto no artigo 2, apartado 1, letra F da lei. En que sentido? No sentido de que as cámaras parlamentarias, por imperativo desta lei, van estar suxeitas na súa totalidade aos mandatos da Lei de Transparencia en todo o que ten que ver cas actividades suxeitas a dereito administrativo. É dicir, cando o Parlamento adopta medidas que teñen que ver cos seus funcionarios, co personal ao seu servicio en xeral, ca súa contratación, coa súa administración, vai a quedar sometido, porque estamos falando da administración do Parlamento, un pouco no paralelismo aquel que o Tribunal Constitucional fai da administración de Xusticia, aquí sería igual, a administración do Poder Legislativo, queda sometido de cheo, como digo, aos mandatos da Lei de Transparencia. De embargantes, a disposición adicional octava remite, obviamente por ter na súa mente o artigo 72 da Constitución, que proclama a autonomía administrativa funcional das cámaras, remite ás propias previsións dos regulamentos para instrumentar as medidas de transparencia, de acceso á información e de bo goberno que esta lei contempla. Así pois, convén ter, cando se analiza, como digo, en sede parlamentaria
esta lei moi claro esta suma divisio, que non todas as normas da lei de transparencia van a ser igualmente aplicables según que ámbito da realidade parlamentaria estemos analizando. Se estamos analizando, insisto, o ámbito da administración da Cámara ou se estamos analizando o exercicio das funcións constitucionais que os parlamentos teñen atribuídos. Neste sentido, como sabemos, a lei establece unha serie de principios de publicidade activa. Principios de publicidade activa que son de aplicación ás cámaras e que a maior parte delas teñen instrumentado a través das webs parlamentarias. As cámaras parlamentarias en España teñen, polo que se ten feito, polos estudios que se ten feito até agora, un alto nivel de actualización periódica dos datos que teñen que ver ca súa información, funcionamento e control. É dicir, é moi extraño que entremos nunha página web, nunha sede electrónica dun Parlamento español e que non este actualizada información acerca da súa composición, dos grupos parlamentarios, das composicións das comisións, etc. Sabemos que existe nesta regulación de publicidade activa unha serie de previsións na lei que limitan o acceso a certos aspectos de información. En sede parlamentaria non se ten usado esta aplicación de límites de acceso, non sendo o que afecta a datos de carácter persoal. Datos de carácter persoal, quizás porque a Lei de Protección de Datos de Carácter Persoal xa ten unha tradición entre todos nós, existe unha xurisprudencia tanto dos tribunais como da propia Axencia de Protección de Datos e das Axencias de Protección de Datos autonómicas onde as hai, que nos precisan claramente que determinados datos deben de ser disociados antes de producir a súa publicación, a súa publicidade, moito máis cando esta publicidade se fai por medios electrónicos como son as webs parlamentarias. E esta publicidade activa que levan a cabo os parlamentos, como di a lei, é unha publicidade comprensible, accesible e reutilizable. Por que me atrevo a afirmar isto? Me atrevo a afirmar isto porque, en xeral, as webs parlamentarias adoitan ter un entorno bastante amigable, é dicir, adoita ser fácil navegar por elas, obviamente as hai que son máis afortunadas que outras, non adoitan ter a información apelotonada, de forma que resulta, digamos, que provoca o desánimo a súa búsqueda, sino que teñen motores de búsqueda bastante potentes, e cecais o aspecto que está menos perfeccionado en sede parlamentaria é o aspecto da reutilización da información que está nas webs. Non é unha información que sexa facilmente reutilizable. Aí algunha das previsións da Lei 37 de 2007 de reutilización da información por parte das administracións públicas, dito sea de paso, esta lei non é de aplicación aos parlamentos, pois, como digo, non é que se respeten totalmente. O Parlamento de Galicia podemos decir que somos punteiros nesta materia, temos un plan de seguridade da información, somos o primeiro Parlamento de España que instaura este plan de seguridade da información agora en 2014 para posibilitar a garantía das relacións informáticas entre os cidadáns e o propio Parlamento, e para garantir que o acceso á información que está na web é fiable e transparente de cara aos cidadáns. Un dos aspectos que a lei exixe en relación á información é que nas sedes electrónicas quede clara constancia da información institucional, organizativa e de planificación. Podemos decir que, con carácter xeral, como se decía anteriormente, todos os parlamentos conteñen perfectamente sistematizada a súa normativa de aplicación, as normas institucionais que lle son aplicables, e incluso o organigrama, dende logo, respecto dos órganos parlamentarios, está perfectamente delimitado quen é o presidente, a mesa, a xunta de portavoces ou a composición das distintas comisións parlamentarias, e tamén, isto foi un avance porque ao principio non era tan doado de lograr, se permite a comunicación mediante mail cos parlamentarios. É
Existe unha identificación persoal de cada un deles coa posibilidade de que cualquier cidadán interactúe mediante correo electrónico cos membros das cámaras. Respecto do personal das administracións parlamentarias, isto varía un pouco máis dunhos parlamentos a outros. Hai parlamentos como o noso, no que cando menos os xefes das unidades aparecen claramente identificados na páxina web institucional, o cual facilita tamén a interacción dos cidadáns coa administración. Hai outros parlamentos nos que se fai dunha forma moito máis xenérica a identificación do organigrama da Cámara. A lei demanda que as institucións sometidas ao seu ámbito de aplicación publiquen os plans e programas anuais e plurianuais. Esta demanda deu lugar a certos problemas no ámbito parlamentario, posto que no Parlamento se tramitan plans e programas, pero con outra acepción claramente diferenciada que quere utilizar a lei. Se remiten por parte do Goberno plans e programas que se tramitan sexa por parte das comisións parlamentarias ou do Pleno da Cámara. Se debaten, se enmendan no seu caso e se votan. Pero a lei está pensando nas tradicionais administracións públicas activas e, polo tanto, está pensando en plans de realizacións que poden ser aplicables a un concello, a unha deputación provincial ou a un ministerio. En sede parlamentaria, para a actuación constitucional ou estatutaria dos parlamentos non existen este tipo de plans. Non existe un programa legislativo anual como aproba a Unión Europea, por exemplo. Nos parlamentos non se plantea vamos a programar este tipo de actividade legislativa ou de control ou de impulso para este ano. Existen e se publican unhas previsións de traballo parlamentario, de reunións parlamentarias, normalmente con carácter de período de sesións, pero non un plan entendido neste sentido. O que si se aproba nos parlamentos, por exemplo no noso, son plans, incluso plurianuais, que teñen que ver ca administración parlamentaria. Nós temos, por exemplo, plan de tecnoloxías de información do Parlamento de Galicia que programa as inversións a X anos vista nesta materia no propio Parlamento. A lei exixe que este tipo de plans de existir deban de fixar obxectivos concretos, medios e cronograma e o grado de cumplimento e incluso os medios de avaliación e publicación dos mesmos. Quen debería de levar a cabo esta actuación? Respecto á administración parlamentaria non me cabe ninguna dúbida que debía de ser a Mesa do Parlamento, porque é órgano rector da Cámara quen ten atribuído todas as facultades en materia de administración interna. Como digo, no outro plano, no plano das funcións estatutarias do noso Parlamento, das funcións constitucionais de Congreso ou Senado, non existe a posible traslación automática desta idea dos plans e programas no ámbito parlamentario. Exixe tamén a lei que se publique a información de relevancia xurídica. Esta información existe nas sedes electrónicas dos parlamentos, posto que, como se apuntei de forma incidental, todas as cámaras publican de forma moi documentada as distintas fases dos proxectos normativos que se tramitan. Todos os debates parlamentarios aparecen recollidos, como non, no diario de sesións, que ademais, como todos saberán, teñen uns efectos moi importantes ca finalidade hermenéutica da norma. É moi habitual que existan consultas nas webs das cámaras por parte de operadores xurídicos, abogados, xuíces ou funcionarios que tratan de, cando un precepto legal é oscuro, acudir aos antecedentes do debate parlamentario, ver de onde veu ese artigo con esa redacción, se foi fruto dunha emenda, se estaba no proxecto, ou incluso se nas propias motivacións que remiten, que se acompañan as iniciativas legislativas, sobre todo os proxectos de lei, figuran este tipo de documentos. No Parlamento de Galicia tamén fomos pioneiros en publicar na web todo o expediente documental que a Xunta remite á Cámara acompañando os proxectos de lei. É dicir, a través deste momento de debate de totalidade se pode acceder aos informes dos distintos órganos consultivos internos da Administración e comprobar a evolución prelegislativa que o texto tivo antes de chegar á Cámara. Este é un documento fundamental, obviamente, para formar a vontade
dos deputados á hora de determinar o seu posicionamento político e incluso o seu dereito de emenda, pero tamén é unha documentación moi importante para calquera cidadán, para calquera observador, incluso se o quere facer de unha perspectiva máis iniciada dun xurista ou dun politicólogo, por exemplo, ou economista. Distinto panorama cabe constatar no que trata, no que atingue os regulamentos administrativos. Non todos os parlamentos, cando aproban regulamentos que teñen que ver ca administración da Cámara, que teñen que ver co estatus dos seus funcionarios, do persoal do seu servicio, ou que teñen que ver co desenvolvemento da lei de contratos, poñemos por caso do sector público no ámbito parlamentario ou dos aspectos que teñen que ver tamén orzamentarios ou contables, non todos os parlamentos, como digo, publican a totalidade do expediente que dá lugar á aprobación deste tipo de regulamentos. Normalmente a mesa da Cámara, como digo, a que ten esta potestade regulamentaria, en algúns casos se publica no boletín, pero porque veñen exixidas estas publicacións por legislación sectorial. Poñemos por caso, cando se trata de un acordo regulamentario que afecta a función pública e é necesaria a negociación cos sindicatos. Bueno, pues en eses casos os acordos de negociación si se publican e se cumple este requisito de publicidade. A lei demanda igualmente que se publiquen as memorias de impacto normativo. Bueno, esta cuestión está normalmente subsumida na documentación que se adxunta aos anteproxectos de lei que chegan, os proxectos de lei que chegan á Cámara, é, como digo, un aspecto fundamental para o debate de totalidade das leis e incluso o Tribunal Constitucional ten entendido que o contido esencial do artigo 23 da Constitución posibilita que un deputado solicite esos antecedentes á mesa da Cámara para que a mesa se dirixa ao Executivo ca finalidade de completar se entende que esos antecedentes non están suficientemente documentados. Normalmente, pola experiencia que teño nas últimas legislaturas no Parlamento de Galicia, os dosieres dos proxectos legislativos adoitan vir ben confeccionados dun xeito completo. Non cabe dicir o mesmo das proposicións de lei que presentan os grupos parlamentarios ou, obviamente, tamén a iniciativa legislativa popular, pero, obviamente, tampouco é comparable os medios con que contan uns e outros a hora de realizar esta labor documentadora das iniciativas legislativas. Un aspecto cecais estrela na lei de transparencia é a exigencia de publicitar certa información de carácter económico, orzamentario e estatístico. En sede parlamentaria, vaya por diante o recordatorio que se afixe no momento de introducir a exposición, o alcance desta información é moi limitado. É dicir, do orzamento que ten unha Cámara Legislativa en relación ao global dos orzamentos da comunidade autónoma ou do Estado, no caso das Cortes Xerais, do 0,01%, o sea, son cuantías menores, pero, por contra, sendo moi menor a cantidade, non cabe duda que cualitativamente si é un lugar que os cidadáns miran con sumo interese. Por qué? Porque ali é onde están precisamente exercendo os seus cargos representativos as persoas que directamente eles teñen elexido. Así que, aínda que se trate de contratos, por exemplo, de moi pequena cuantía, si ten un certo valor simplificante que o tratamento da transparencia destes datos en sede parlamentaria sexa tamén digno de louvar. Os parlamentos teñen todos eles un perfil de contratante e nesta sede electrónica se incorporan todos os datos que exixe, obviamente, a Lei de Contratos do sector público respecto da contratación da Cámara. Por outra banda, outro tipo de contratos, por exemplo, de carácter laboral que teñen que ver co persoal, tamén se publica os procedementos de selección e os datos que teñen que ver ca transparencia nestes procedementos. Convenios e encomendas de xestión. Os parlamentos adoitan ter pouca actividade deste tipo.
o normal é que haxa convenios con universidades, con algunha entidade de tipo cultural como son reales academias, pero non participan os parlamentos nas tradicionais funcións da administración pública, de fomento, policía ou servicio público. Están a outras cousas e, polo tanto, estes convenios se publican, no caso dos parlamentos, no Parlamento de Galicia están publicados, pero son moi limitados tamén tanto no seu número como na súa implicación orzamentaria. Que decir respecto das subvencións, orzamentos e contas? Bueno, as subvencións que dá o Parlamento se dirixen fundamentalmente, como ben sabido, aos grupos parlamentarios. Estas subvencións están previstas na Lei de financiación de partidos políticos e están fiscalizadas polo Tribunal de Contas e, por lo tanto, se publican dúas veces. Se publican tanto na web do Parlamento como por parte do propio Tribunal de Contas cando realiza o seu informe sobre a contabilidade dos partidos políticos. Nada que decir a este respecto. Algúns autores que tratan de ir un pouco máis alá poñen de manifesto que a creación de oficinas orzamentarias, por exemplo, a partir de 2010 no Congreso dos Deputados, debería de ser unha oportunidade para que o labor destas oficinas de xestión orzamentaria que escudriñan os datos, desmenuzan os datos orzamentarios do Executivo, como digo, o labor destas oficinas sexa non só proporcionado aos deputados, senón que se abra a todos os cidadáns. É dicir, que os estudios que fagan as oficinas orzamentarias das cámaras sexan de libre acceso para que, ademais da interpretación que poden facer os representantes políticos para o exercicio das súas funcións legislativo de control, tamén os cidadáns, por transparencia, por bo coñecemento das contas públicas, teñan acceso a esos datos e a esos estudios das oficinas orzamentarias. Retribucións, compatibilidades e declaracións de bens. Bueno, neste asunto tamén dende xa hai uns anos nos temos adiantado aos demandas da Lei de Transparencia. Dende hai anos se publican as retribucións de todos os deputados, se publican tamén, aínda que en Galicia sen reforma legislativa, senón por un acordo político, as declaracións de rendas, as declaracións da renda e o patrimonio dos deputados e deputadas. E que decir das nóminas, porque moitas ocasións se ten suscitado este tema acerca de se, aparte de saber cales son as retribucións dos deputados individualmente considerados, hai que ter acceso ao documento nómina, ao documento concreto no que aparece plasmado o ingreso concreto de un mes determinado dunha persoa, dun deputado ou dun funcionario. Bueno, no Congreso dos Deputados este tema se suscitou, hai un interesante informe que está colgado da web dos Servicios Xurídicos do Congreso do 17 de abril de 2013, na que se conclúe que non procede a publicación da nómina dos deputados tal e como se fai entrega a cada un. Por qué? Porque se entende que contén, o que decíamos antes, certos datos de carácter persoal que, incluso que ten que ver ca súa seguridade persoal, e que non aportan moito máis alá do que aporta a propia páxina web cando desglosa os conceptos retributivos ao que ten dereito cada deputado. Certamente, o valor da nómina, do coñecemento da nómina do deputado, é moi limitado cando, hoxe por exemplo, no Parlamento de Galicia se publica o contido da declaración da renda, das declaracións das actividades que lle producen actividades económicas e incluso do seu patrimonio. Di a Lei de Transparencia que, ademais, se deba de publicar unhas estatísticas de calidade do funcionamento da institución de que se trate. No caso das cámaras é difícil establecer este tipo de estudios de calidade. Hai estudiosos da ciencia política que fan avaliacións de rendemento institucional dos parlamentos, que están ao dispor de todos os iniciados na materia. En todo caso, o que si se fai é unha presentación de memoria de actividades con motivo de cada período de sesións e tamén na legislatura. E, obviamente, se alguén tiña que facer unha avaliación da actividade da administración parlamentaria, debería de ser, en principio, a propia mesa da Cámara, en ausencia dun órgano de control externo
que teña esas competencias. Sabemos que sobre a calidade, por exemplo, da xestión orzamentaria do Parlamento sí que existe, porque o Parlamento voluntariamente se someteu, unha fiscalización externa do Consello de Contas de Galicia, é dicir, que sí que hai un control máis alado que realizan os servizos económicos a intervención do Parlamento de Galicia por parte dun órgano de fiscalización interna. En último caso, como recollo aquí, corresponderá obviamente ao electorado a avaliación da actuación da Cámara nesta materia. Que podemos decir da outra gran temática que a lei contempla en relación cos parlamentos? Que podemos decir dos principios do bo goberno nos parlamentos? Ben, os principios que contén a lei realmente son bastante sucintos, bastante lacónicos, non é a parte máis desenvolvida da lei de transparencia, como sabemos, pero moitos deles non veñen a aportar cousas novas ao que xa existe en sede parlamentaria. O deber de respeto da Constitución e do restante ordenamento xurídico existe dende a propia creación dos parlamentos, a obriga de xurar ou prometer a Constitución para adquirir a condición plena de deputado existe nos regulamentos das cámaras dende o inicio da democracia. Sabemos que a interpretación que ten dado o Tribunal Constitucional desta obriga de xuramento é antiformalista, de tal maneira que se admite que os deputados xuren dunha forma un tanto laxa, dunha forma que supoña un sometemento xeral aos principios constitucionais e non a cada un dos artigos do mesmo. A lei demanda unha actuación transparente. Obviamente os deputados teñen uns deberes parlamentarios que están nos propios regulamentos que encardinan perfectamente nesta actuación transparente que demanda a lei. Si ben hai un hándicap que todos coñecemos e é que no estado de partidos no que funciona a democracia en Occidente a actuación individual dos parlamentarios está fortemente mediatizada por o criterio partidario, de tal maneira que a previsión do artigo 67.2 da Constitución da prohibición do mandato imperativo se ve tremendamente mediatizada na práctica. Transparencia, por lo tanto, neste sentido, absoluta. Veño a incidir na publicación que se fai nas páxinas web dos parlamentos de todas as bens e actividades públicas dos deputados. A lei demanda imparcialidade. Existe unha previsión regulamentaria xa clásica de que calquera deputado que se ocupe con motivo da súa actividade na Cámara dun asunto do que poidera ter interese persoal debe de manifestalo antes de empezar o debate. Di a lei que deberase ter unha conducta digna. Este sí que é un aspecto que nos dá serios problemas en relación ao respeto aos principios de orden e cortesía que están previstos nos regulamentos. Dan problemas porque non se pode ocultar, é de todos coñecido que con motivo das sesións parlamentarias existen numerosas chamadas a orde, incluso a adopción de medidas disciplinarias. Fai pouco na Asamblea de Madrid se expulsou da Cámara a 6 deputados xuntos. Quero dicir que este tipo de cuestións de carácter máis relacionadas ca cortesía parlamentaria, co decoro, dan lugar a veces a problemas, pero non tanto, eu penso, por unha insubordinación do deputado, senón porque a veces é a forma de manifestar a súa discrepancia política, a súa forma de poder acceder aos medios de comunicación con maior significación e poder transmitir desta maneira o seu posicionamento contrario aos criterios, por exemplo, dos seus opositores políticos. A lei, cando fala de bo goberno, tamén fala de unha plena adicación por parte dos integrantes dos poderes políticos, dos poderes públicos. Esta cuestión está pechada no dereito constitucional español mediante a legislación de incompatibilidades, ademais con unha previsión específica nos regulamentos parlamentarios que prohíbe aos deputados invocar a súa condición para cualquera tipo de actividade privada, sexa mercantil, profesional, etc. Decir incidentalmente que en Galicia temos a legislación de incompatibilidades máis estricta no que fai a deputados ou das máis restrictivas de toda España.
Respecto do deber de reserva en sede parlamentaria, este tema se toma especialmente en serio, posto que os regulamentos establecen que incluso hai un cumprimento do deber de reserva previsto no artigo 13 do Regulamento do Parlamento pode dar lugar a unha suspensión da condición de deputado. Certo é que non se ten levado a cabo nunca este expediente, pero está aí a posibilidade. Se prohíben actuacións que teñen que ver ou que podan recordar a desviación de poder, é dicir, a utilización das súas potestades para fins distintos dos que foron atribuídas, que dice a definición clásica da Lei da Xurisdicción Contencioso Administrativa. Neste caso sería utilizar as súas funcións legislativas ou de control para fins distintos. É certo que non hai un control intraparlamentario sobre este exercicio, que isto se deixa en maus das organizacións políticas das que dependen os parlamentarios e, en último caso, do electorado, que vai a ser o que valore con motivo dos procesos electorais se o mandato representativo foi levado a cabo con transparencia e con corrección ou non. E, por último, se establece que os deputados, en xeral, os cargos públicos non podan prevalerse do seu cargo. Aquí vemos que recentemente a Xunta aprobou un código ético no que se detallan notablemente esta cuestión, a prohibición de recibir regalos ou vantaxes. En sede parlamentaria non existe un código ético deste tipo, pero sí existe un control por parte da Comisión de Estatuto do Deputado, e no noso Parlamento está prohibido que calquera deputado que teña adicación exclusiva poda recibir ningún tipo de ingreso económico, sexa en especie ou de calquera tipo, co cual a prohibición é xenérica, non cabe nin siquiera excepcións de 90 euros ou da cantidade que se quere poñer. En teoría, calquera deputado que fose sorprendido nesta situación estaría incumplindo a legislación de incompatibilidades. Me queda a última parte da exposición, vou a tratar de resumila, porque ademais certamente é a parte da Lei de Transparencia na que queda máis por facer en relación aos parlamentos, porque tamén é a que resulta de máis difícil adaptación a estas institucións. Sabemos que se establece para o acceso á información pública un procedemento na lei, un procedemento que, claro, habería que trasladar á sede parlamentaria para valorar como se instrumenta. A solicitude de información que podería facer calquera cidadán á Cámara, no caso do Parlamento, en principio, en ausencia de normas que dispoñan outra cousa, debería ir dirixida ao órgano que representa xurídicamente o Parlamento, que é a Presidencia da Cámara. Se di na lei que non é necesario motivar esa solicitude e que pode presentarse en calquera lingua, onde temos varias linguas oficiais. Esta é unha novidade importante da lei española, porque en Francia ou en Italia non se permite unha presentación inmotivada da solicitude de información por parte dos cidadáns. En uns lugares exixe un interés lexítimo, noutros explica circunstanciar as razóns polas cales se solicita esa información. Esta inmotivación pode dar lugar a algún problema de xestión, inda que veremos na práctica como se leva a cabo. Iso sí, si se inadmite esa solicitude de información do cidadán, a resolución que inadmita deberá ser motivada. Volvemos un pouco ao que xa decíamos antes do artigo 9.3 da Constitución. Calquera actuación máis unha que en principio limita unha actuación dun cidadán debe motivarse, non pode ser arbitraria. Iso sí, a lei xa contempla unha serie de documentos, unha serie de informacións que poden denegarse, que poden provocar a inadmisión da solicitude. Aquela información que está en proceso de elaboración, información que denomino aquí información infieri, que está en proceso de elaboración, por exemplo, no caso de unha elaboración de documentación orzamentaria, cando ainda se están reclamando dos distintos servicios da Cámara os anteproxectos de orzamento, se está estudiando a documentación previa. A razón de ser desta limitación é clara. Si se transmite unha información que se está elaborando, moi probablemente se va a transmitir unha información que non é veraz, unha información que é provisional e que o único que vai a provocar é confusión máis que clarificación. Algo parecido cabe decir da información de carácter interno que ten que ver con aspectos que todavía están tamén sin definir. Por exemplo, un borrador das notas que fan os servicios xurídicos ou dos dictames que fan os servicios xurídicos.
está claro que un borrador dese tipo non hai por que publicalo nin dalo a coñecer, porque se está traballando sobre el, é unha información que ten carácter meramente doméstico. Tamén limita a lei a prestación, a entrega de información que precisa reelaboración. Por exemplo, na Cámara se publica unha liquidación orzamentaria. Se alguén solicita que se lle dea unha rendición de contas pois misturando programas, empezando a... Claro, é unha labor que leva a cabo, que por mellor exixe unha labor funcionarial de elaboración que pode levar a cabo que pode traer consigo casi un bloqueo da administración parlamentaria. Por eso a lei tamén limita esta posibilidade e parece lógico que así sexa. Obviamente tamén a lei limita a necesidade de prestación de información da que non se dispón, cousa que no Parlamento non é tan así respecto da información que solicitan os diputados, porque os diputados poden pedir do Goberno información que non dispón o Goberno e en ocasións valoración sobre a información da que non dispón, é dicir, que é un ius procedatur moito máis amplio. E tamén o que se coñecen como informacións abusivas ou reiterativas, repetitivas, que poden dar lugar a unha repetición, a unha reiteración maliciosa que o que trate de bloquear, como digo, o funcionamento da propia administración pública. Poden darse distintos problemas na tramitación do acceso a información nos parlamentos. Cando se pide, por exemplo, información inexistente, a lei contempla que se remita ao órgano competente se non se dispón desta información. No Parlamento de Galicia, cando se solicita, por exemplo, información que está en poder dunha consellería ou dun ente instrumental da comunidade autónoma, o que se fai para acertar con este tema da competencia é de remitilo ao órgano da Xunta que ten as competencias de relacións co Parlamento, a Dirección Xeral de Relacións Institucionais e Parlamentarias, e que despois sexa, en virtude da personalidade xurídica única con que actúa a Xunta de Galicia, ela a que determine quen é o órgano competente, quen ten esa información. Se a información solicitada é indefinida, se lle dá un plazo de 10 días para concretar. Este procedimento non plantea problema no caso dos parlamentos, podría tramitarse desta maneira. E se a información afecta a terceiros afectados, establece a lei, como sabemos, un plazo de 15 días para formular alegacións. Aquí, en casos do Parlamento, como digo, a práctica que vimos seguindo é a de que se a solicitude afecta a datos de carácter persoal dos deputados, no caso da administración parlamentaria, en que isto é máis extraño, de algún empregado público, pois se disocia a información de carácter persoal para non proporcionar e non incurrir en problemas de infracción da Lei Orgánica de Protección de Datos. Se a información é elaborada por terceiros, se remite a solicitude para que se tome unha decisión sobre o acceso por parte dos cidadáns. No noso caso, as relacións de información que poden ter terceiros están fundamentalmente relativas aos órganos dependentes do Parlamento. No caso do Congreso de Deputados e do Senado, Tribunal de Cuentas e Defensor del Pueblo, en nuestro caso, Consello de Contas e Valedor do Pobo. A resolución última que decida sobre o acceso á información nos parlamentos por parte dos cidadáns deberá respetar unha serie de prazos que están previstos na lei e deberá de motivarse nos casos, como vemos dicindo, de resolucións denegatorias nos que se dé un acceso parcial, por exemplo, por necesidade de disociación de datos, nos casos nos que se dé outro acceso distinto, se diga que o competente é outro, e nos casos nos que se dé un acceso con oposición de terceiros. A lei establece a posibilidade de un recurso contencioso administrativo frente a resolución denegatoria ou silencio desestimatorio. Cabe pensar si en sede parlamentaria
sería razonable establecer unha reposición previa ante a mesa da Cámara antes de ir ao recurso contencioso administrativo que debería de tutelar o exercicio deste acceso a información. Entendo, obviamente, que este acceso a información tutelado mediante o recurso contencioso administrativo se limita ao ámbito dos actos de administración parlamentaria, nunca, como decía, os actos que teñen que ver co exercicio das potestades constitucionais dos propios parlamentos. Si se produce unha vulneración implícita nos límites de acceso, debe indicarse tamén na desestimación que faga a resolución parlamentaria. Como se debe xestionar a solicitud de acceso nos parlamentos? Ben, a lei fala da existencia dunha unidade especializada no que se xestione a publicidade da actividade activa por parte do Parlamento, na que se tramiten as solicitudes de información, os trámites internos de acceso e incluso se centraliza a disponibilidade da web, establecendo un mapa claro da web acerca destas vías de acceso á información. Actualmente non existe, hasta onde eu sei, en ningún Parlamento esa unidade especializada creada ad hoc. Por carácter supletorio é a Secretaría Xeral das Cámaras a que, por ter baixo a súa dirección administrativa tanto os servicios administrativos como as publicacións, persoal, réxime interior, prensa e tecnoloxías de información, ven centralizando as solicitudes de información pública que presentan os cidadáns. A formalización do acceso informativo aos parlamentos non presenta moitas singularidades respecto ao trámite xeral que contempla a lei. O procedimento de acceso instantáneo, digamos, electrónico a través da web sería posible perfectamente instrumentalo en sede parlamentaria. En algúns casos está xa disponible esta posible información. En outros hai certa información que todavía non está accesible dun xeito instantáneo. O que sí, de momento, non se ten planteado, a diferencia de outros países, é o acceso mediante cobro. Por exemplo, teño datos de que na Unión Europea, por acceder a certos arquivos de información por parte dos cidadáns, se cobraba polo suministro daqueles documentos que tiñan máis de 20 páxinas. Por a reproducción en España, en principio, non existe esta previsión na lei que estamos a comentar. Cabería pensar si o que queremos é promover o acceso dos cidadáns a esa información, o mellor hai non que gravala, sino que fomentala. É dicir, que no caso en que o acceso público á información devenga algún tipo de gasto para os cidadáns e eles o poidan probar mediante as facturas oportunas, cabería algún tipo de compensación, como se fai, por exemplo, en relación cos cidadáns que presentan unha iniciativa legislativa popular ante as cámaras, que se les compensa dos gastos que demostren que tuveran con motivo da recepción, da recolección das sinaturas. Por último, non por iso menos importante, quero rematar con unha pequena reflexión que ten que ver ca transparencia e a participación cidadá. Nos últimos anos, os parlamentos, non só os españois, sino os de todo o mundo, existe, que pódese consultar, unha declaración sobre transparencia parlamentaria que foi adoptada xa fai algún tempo, están moi preocupados pola desafección política, pola lonxanía que os cidadáns mostran respecto das institucións representativas e tentan de abrir novas canles de participación política, canles que están obviamente moi relacionadas co dereito ao acceso á información por parte dos cidadáns. Existen xa tradicionalmente algunhas delas vías formalizadas de interacción, de feedback entre os cidadáns e as institucións, a institución parlamentaria, que constitúen, por exemplo, a iniciativa legislativa popular. Onte se publicou no Diario Oficial de Galicia unha reforma da iniciativa legislativa popular na nosa comunidade autónoma que potencia, que facilita moito máis
a presentación desta clase de iniciativas de participación directa dos cidadáns. Se rebaixa o número de asinaturas, se posibilita a asinatura electrónica para a presentación destas iniciativas e constitúe unha vía moi interesante, como digo, de fomentar esta interacción entre cidadanía e Parlamento. Outras vías de interacción importantes que xa se teñen instrumentado son as comparecencias dos cidadáns, de expertos en comisións tanto legislativas como de estudio. En Galicia temos unha fonda tradición de comisións de estudio con importantes traballos e con numerosas audiencias a cidadáns, e é unha vía moi interesante para que os cidadáns poidan sentir realmente que, ademais da democracia representativa, teñen un acceso directo ao foro onde se adoptan as decisións soberanas na democracia, o Parlamento. En algúns parlamentos, como Canarias ou Andalucía, existe a figura das preguntas cidadáns, é dicir, a posibilidade de que un cidadán presente unha pregunta ao Parlamento, esta sexa asumida por algún grupo parlamentario e se substancie no seo da Cámara. En Galicia, recentemente, saliu na opinión pública, nos medios de comunicación, a posible proposta de levar a cabo algo parecido, pero xa non no ámbito das preguntas parlamentarias, sino no ámbito do impulso político, é dicir, a posibilidade de que os cidadáns presenten proposicións non de lei nas que se demande do Parlamento que debata sobre algo ou, no seu caso, que impulse determinada actuación do Executivo. É unha vía totalmente novedosa, non existe en España ningún parlamento que teña esta vía de participación cidadán, pero, como digo, é o momento de explorar este tipo de vías, posto que os niveles de desafección e de alonxamento da cidadanía respecto de certas institucións representativas e singularmente o Parlamento están en ámbitos realmente preocupantes. Moitas máis son as vías informais que nos últimos anos, froito da experimentación do que se denomina como e-democracia, se teñen experimentado, como digo, en España. Existen webs parlamentarias dos deputados e dos grupos. No Parlamento de Galicia temos esta posibilidade na que os ciudadanos poden interactuar cos seus deputados, cos grupos parlamentarios que desexen. Existe a posibilidade incluso de suscitar enmendas no procedimento legislativo. Existe un programa na nosa página web que se chama Lexisla con Nós, que permite a calquera cidadán reflexionar, presentar enmendas no procedimento legislativo para que estas enmendas finalmente analizadas polo letrado que leva a ponencia de que se trate sexan aportadas á ponencia para o coñecemento dos deputados. Existe en algúns parlamentos o plantexamento electrónico tamén do dereito de petición. En Galicia, de momento, se transmita o dereito de petición na Comisión de Peticións polos trámites tradicionais, eso sí, entendendo un xeito moi amplo, moi laxo os límites de comunicación, é dicir, se admite un fax sempre que despois chegue o documento certo, etc. Se teñen creado foros online con motivo de temas de interese de ámbito parlamentario, por exemplo, en Galicia, con motivo da Comisión de Estudios sobre a situación dos emigrantes. Foi un foro moi interesante porque, ademais, posibilita ese contacto con persoas que teñen a nosa condición política e se atopan tan lonxe da comunidade autónoma como os que están, por exemplo, todos en América. E, por último, o Parlamento e todos os parlamentos de España, tamén no dereito comparado, están nos foros nas redes sociais, non? Están en Facebook, están en Twitter, están tamén nos canais de YouTube, para acercarse sobre todo a esa parte do electorado que é máis crítica tradicionalmente, os xóvenes, as persoas que manexan ademais estatísticamente moito máis este tipo de canales. Conclusións, pois, sobre esta cuestión. En primeiro lugar, o punto de partida do Parlamento respecto dos executivos, respecto da transparencia, é un punto de partida moito máis avanzado. O Parlamento partía de esquemas de transparencia moito maiores dos que tiña tradicionalmente a administración pública e os gobernos. Segundo lugar, a relevancia que ten a información interna das cámaras aos efectos da transparencia é unha relevancia no que ten que ver ca administración parlamentaria moito menores
moito menor que a que ten, por suposto, a información que pode proporcionar o Executivo e os Parlamentos. En terceiro lugar, a meu modo de ver, sumarse a estas demandas de transparencia, a estas demandas de bo goberno en sede parlamentaria é fundamental. É o futuro das institucións en España e incluso, me atrevo a dicir, do sistema político parlamentario. E, en cuarto lugar, recoller tamén que estamos nun momento clave de cambios nos que hai que repensar seriamente as relacións entre as institucións, entre os representantes políticos e os cidadáns, a for de atoparnos con que este esquema de deslegitimación e de falta de creencia participativa e proactiva no sistema democrático nos leve a explorar outros esquemas de convivencia que até o momento son descoñecidos no noso ámbito, no ámbito dos países occidentais nos que nos preciamos a vivir. Moitas gracias por súa atención. Gracias, José Antonio, por a túa exposición, que creo que foi, ademais de interesante, profunda, e que nos permitiu coñecer un pouco máis o funcionamento dunha institución básica da comunidade autónoma. Creo que tamén un exercicio de transparencia, porque, bueno, pues, creo que hoxe quedaron abertas as diferentes portas polas que os cidadáns podemos interesarnos sobre o funcionamento do Poder Legislativo. Vamos a abrir un pequeno coloquio, algunha pregunta, para non, digamos, alongar excesivamente. Mira, no. Moitas gracias pola espléndida cartografía que son consciente do enorme esforzo que hai detrás do traballo. Comparto a súa conclusión sobre a necesidade de profundizar na transparencia. Ao longo da súa exposición viñe má memoria precisamente un par de atrancos que lembro de sesións retransmitidas por Televisión Española do pleno do Congreso. O ano pasado, cando se estaba discutindo a lei de transparencia, un diputado, nin me acordo do partido porque é irrelevante, estaba moi preocupado pola posibilidade de que calquer cidadano pudera solicitar a Cámara o seu sentido de voto en votacións pasadas, porque darlle publicidade a ese dato podría perxudicar a súa imaxe. E despois, algo que vemos de cotío e que a mí particularmente como cidadán, como historiador, me desagrada. Eu teño manexado moitos diarios de sesións de época isabelina hasta recente e teñome reído moito con algunhas das intervencións por agudeza, por situacións chuscas e tal. Entón me desagrada esa costumbre que ten tomada a presidencia do Congreso de decidir suprimir da acta de sesións intervencións parlamentarias por consideracións absolutamente extrasurídicas. Isto é absurdo porque hai o documento grabado que estamos vendo na televisión. O sea, quer dizer que encima de falla de transparencia me parece encima absurdo. Pero cal é a súa visión pragmática sobre como loitar contra este tipo de pequenos atrancos cotidianos, menores, pero moi ingratos, e que, máis encima, son ingratos porque se transparentan á cidadanía que aqueles que teñen que defender a transparencia son os que poñen portas ao campo. Sí, moitas gracias pola pregunta. Vexo que sí, que é unha persoa que coñece o tema a fondo, porque son aspectos que somente os que cecais estamos metidos no mundo parlamentario coñecemos. Respecto do primeiro dos aspectos da publicidade do sentido do voto,
Bueno, isto é unha cuestión que ten moita tradición incluso no dereito italiano. No seu momento se prohibiu a posibilidade de que o voto fose secreto para evitar o que se chamaban os francotiradores, que eran persoas que compraba directamente a mafia para que votasen en determinado sentido, non? Entón, dicindo, bueno, sendo público, pois polo menos se sabe quenes votan, en que sentido é. Bueno, aquí obviamente non hai ningún tipo de limitación legal a que iso se produza, agás nas votacións secretas, que son moi excepcionais. Poño por diante o noso exemplo: no Parlamento de Galicia se publica o sentido do voto de todas as votacións de todos os parlamentarios. Certo é que nos dá bastante traballo porque non está automatizado o proceso e hai que facelo despois de cada pleno da Cámara. Por suposto que me parece razonable que esta publicidade teña lugar. O segundo aspecto é un aspecto no que tamén coincido no fondo ca pregunta, é dicir, penso que a disposición regulamentaria que habilita o presidente para retirar do diario de sesións as intervencións é unha disposición de outra época. Unha disposición será do século XIX, que pensa noutro, pero en pleno século XXI, cando se está producindo a intervención e xa está en internet e non hai dereito ao olvido porque está en calquer tipo de web, casi parece un pouco ridículo decir, pois, retire vostede a intervención. O que si se fai, e ten certo alcance, é a veces retirar, cando se chama a orde o deputado, determinado insulto que acaba de proclamar o deputado. Non é intervención inteira, pero si unha referencia que, por suposto, se vai a poder saber o que insultou o señor, xa digo, se vai por esta outra vía, pero, cando menos, é como unha admonición feita en quente ali no debate, que ademais de recibir a chamada orde a persoa que fixo algún tipo de afirmación contraria ao decoro da Cámara, un insulto, unha inxuria incluso, pois pode a presidencia nese momento en quente decir, mire, ademais non consta no diario de sesións, un pouco advertíndolle de que non volva a facelo porque en teoría non lle vai valer de nada. Coincido con vostede na práctica que vai valer do mismo, porque a publicidade parlamentaria é como aquelo de cando se pecha a porta e entran as cousas polas ventanas, non? É dicir, hoxe non é posible limitar o coñecemento do que ocorre no Parlamento e, polo tanto, esa disposición responde a un esquema da publicidade parlamentaria non do século XXI, a un esquema clásico que ora non ten o alcance que no seu momento se daba, non? Hola, bos días. Gracias por a boa intervención, clariña. Tiña dúas pequenas preguntas e unha reflexión. A primeira era, o Parlamento como tal é un conseguidor de información do Executivo cara aos parlamentarios. Eu, como funcionario da Xunta, vexo que hai picos, hai momentos en que hai moitísima demanda de información e vexo que hai consellerías que contestan moi acadadamente, con moitísimos datos, e outras que non tanto. Me refiro, que procedimento hai cando hai organismos ou consellerías remolonas na contestación, directamente non contestan ou contestan moi insatisfactoriamente? Que posibilidade, non digo de admonición ou de, non sei, como se soluciona cando unha consellería non chega a dar a información que se demanda, a veces moi retardadamente? A segunda ten que ver ca calidade dos parlamentarios, do seu traballo. Teñen vostedes feito algunha estadística ou se publica algo da presencia dos parlamentarios durante unha sesión ou da cantidade de interpelacións ou de traballo feito á Cámara? E, por último, a reflexión me parece moi interesante o que manifestaba da presentación ou da presencia de cidadáns en actos legislativos, dando non solamente un punto de vista ideolóxico ou político ou técnico, senón o punto de vista, digamos, da rúa. Todos recordamos a presencia de Ada Colau co tema das hipotecas en sede parlamentaria, quedou un aire fresco, un punto de vista diferente do que se solía ver. Gracias. Sí, tamén son dúas cuestións que considero interesantes. Bueno, non tiven tempo efectivamente para explicar polo miúdo como o Tribunal Constitucional delimita
o dereito de acceso á información dos deputados a información que está en poder do Executivo, da Administración. Básicamente, existen no regulamento, cando se trata de algúns cauces de solicitud de información, como por exemplo as preguntas escritas, unhas sancións para o caso de que non se contesten en prazo, que consiste, e esta é unha sanción que va a ser bastante efectiva ao Executivo, en que se reconvirten en preguntas orais en comisión. Claro, normalmente o responsable político prefire mandar un informe escrito que non ter que enfrentarse cara a cara na comisión parlamentaria co deputado, que ademais lle vai reprochar que non lle mandou a documentación en tempo e forma. Pero hai outras solicitudes de información, como por exemplo os artigos 9, que é unha solicitud de información clásica que existen en todos os parlamentos, que non teñen unha sanción, se reiteran pola presidencia cando se incumple a remisión por parte do goberno, pero non hai unha sanción xurídica ao respecto. O que sí é claro é que esa conducta, a denegación de información, máis que nada por non enviala, ou a remitir a información incompleta, abre as canles de outros instrumentos parlamentarios por parte do deputado insatisfeito, que pode presentar interpelacións, pode presentar proposicións non de lei nas que a Cámara manifeste o seu desagrado por a actuación do Goberno nese aspecto determinado, etc. Non hai, como digo, para regular esta dinámica de traspaso de información entre Goberno e Parlamento, un control xudicial ou unhas sancións digamos de tipo tradicional, de tipo administrativo. Hai este tipo de canles de reacción dende o Parlamento ante a inacción ou proporcionar información incompleta. Respecto da calidade de traballo parlamentario, todos queremos máis, non? É dicir, eu tamén me gustaría que os parlamentos en España collesen o mellor dos parlamentos alemáns, o mellor dos parlamentos americanos, que tamén teñen notables eivas como tamén teñen os nosos. Como os nosos teñen virtudes que nesas latitudes tampouco se logran, todo hai que decirlo. Sin embargo, nesos dous aspectos que vostede formula, tanto na presencia parlamentaria nas sesións dos deputados como na cantidade de traballo parlamentario, eu penso que a realidade que eu coñezo máis cercana, que é do Parlamento de Galicia, e os estudios comparados que teño ollado, nos deixen en bo lugar. É dicir, é moi raro que existan problemas de absentismo generalizado nas cámaras. O que ocorre é que unha sesión parlamentaria que empeza o martes ás 10 da mañá, se para o martes ás 9 da noite, continúa o mércores ás 10 da mañá e remata o mércores ás 7 ou 8 da tarde, obviamente eu sí, moitas veces estou ali as 20 horas seguidas porque me obligo ao meu traballo e a sensación que teño é como a de facer un voo transoceánico en 2 días, o sea, acabas destrozado. Entendo perfectamente que un deputado salga un momento a charlar, a tomarse un café cando non ten que intervir e volva, non? E a veces as fotos que se sacan da realidade parlamentaria son esas, as que coincide despois dunha votación, que salen a ir ao baño ou a tomar un café un momento os parlamentarios, e se saca unha foto do pleno que en vez de 75 que estaban no momento da votación, pois nese momento a mellor están 30, non están no pleno. Creo que é unha realidade totalmente mediatizada que non responde ademais aos feitos polo que eu coñezo no Parlamento de Galicia. Respecto da cantidade do traballo, estamos aí cos parlamentos de Cataluña e do País Vasco como os que máis horas de traballo temos en pleno. E, na pasada legislatura, dito sexa con carácter anecdótico, pero tamén ilustra a cuestión, estuvemos auténticamente preocupados ao remate da legislatura porque se nos acababa os números de rexistro na aplicación parlamentaria, porque casi chegábamos ao límite que permitía a aplicación de xestión parlamentaria. Estábamos, superando de longo, acercándonos peligrosamente aos 100.000 documentos. Claro, esa inxente producción de iniciativas parlamentarias debe ser contrastada tamén do punto de vista da calidade.
pero, bueno, non cabe duda que, polo menos, iniciativas, impulso, control, se fai. As outras labouras da Administración e do Parlamento pois deben de valorarse de outras perspectivas. Por exemplo, da perspectiva legislativa, hai tempo que non nos declaran inconstitucional unha lei, pero, bueno, eso tampouco ten que ver ca calidade estritamente da actividade política, pode ter que ver con outros valores da calidade técnica dos proxectos ou das proposicións de lei, non? Si, algo máis que... Bueno, pois damos por rematada a intervención e nos preparamos para a seguinte. Gracias a José Antón.